Lousame celebrará unha nova edición do Verán Activo. Será lugar entre 11 e 15 de xullo para nenos de entre 6 e 14 anos. O longo dos cinco días desenvolveránse numerosas actividades pensadas para o centenar de nenos que acudan. O Concello de Lousame contará de novo co Verán Activo. Celebrarase entre 11 e o 15 de xullo e as prescripcións xa están abertas. Hai 100 prazas disponibles e todos os interesados deben formalizar a súa prescripción a través de bandoticket.com. Se levará a cabo eh, do, do 11 ao 15 de xullo. Hai unha, unha única quenda e vai a ser en horario de 9 e media a oito da tarde. Se si por causas persoais alguna familia pois necesita deixar o rapaz ou a rapaza antes das nove e media, que é a hora de, de comezo do, do das actividades, pois pode facelo porque, bueno, pois os monitores están ali traballando, entón, pois en caso de necesidade, poden deixalo ali acompañado dos, dos monitores e, Os empadroados en, en Lousame deben de facer a súa preinscripción dende o 6 ao 17 de, de xuño os non empadroados poderán formalizar as súas prescripcións entre o 18 e o 30 de xuño. O Verán Activo está pensado para nenos de entre 6 e 14 anos, polo que as numerosas actividades que se van a desenvolver ao longo destes cinco días están adaptadas a eles. Podemos destacar este ano pues, o do barco Dragón, Dragón, que é unha colaboración co Club de Remo Tasamar de de Outes e que seguro que vai ser unha actividade moi bonita que vamos a facer no Tambre. Tenemos después diferentes juegos como slackline, como, como tiro con arco, juegos populares, hinchables de piscina, que tenemos un por cada día, eh, tenemos una masterclass de zumba, tenemos una holy run, que repetimos como, como en los últimos años, con música en directo, tenemos una festa de espuma, Utar, utilizaremos la piscina municipal cuatro días, iremos a Aquapark Cerceda. Tamén contarán co seu propio parque acuático e haberá diversos obradoiros e rutas de sendeirismo. A piscina municipal terá un papel importante, xa que será sede de varias actividades. Hinchables acuáticos, eh, eh, o tema de, o entorno da piscina para facer eh, outro tipo de actividades, como cando é eh, a festa de espuma no, no campo de fútbol, a Holy Run, que sempre utilizamos o, o entorno tamén do complexo deportivo eh, que temos na Silva, eh, o tema de facer fincapé no tema dos, dos dragóns acuáticos, non? Eh, en colaboración aí co clube de piragüismo Outes, de nova... De nova, é unha actividade nova, novedosa... Para... No verán activo haberá unha vintena de voluntarios que estarán cos nenos en todo momento e cuxa labor se destacou en Xalzou. En especial nos campamentos de verán que colaboran en todas as actividades. Vamos a ter un diferentes grupos no de edades no campamento e a ratio vai a ser de tres monitores, tres voluntarios por cada dez nenos. A día de hoxe xa hai cobertas 54 prazas das 100 disponibles.